logic. Snake here. I hear you're planning world domination through a new form of Metal Gear. Well, listen to me. It won't work. Welcome to the No Pressure Program. Transmission with a special report. Welcome to the No Pressure Program.
amigos, amigas, aficionados a este mundo que, bueno, que nos enche. Choiva, calor, frío, verán, inverno, todo por unha paixón, os rallies. Neste caso, o Rally Sur do Condado. Segundo directo, Iván Roldán, boas tardes. Moi boas tardes, Roberto, como andamos? Pois aquí estamos de novo cos compañeiros bueno, a ver que conseguimos facer. Bueno, pois hoxe temos a visita dun equipo, piloto e copiloto, que salen por surco, levan moitos anos correndo. Que podemos decir deles? Que outra cousa non, pero rápido van, Rápido e espectáculo, non se pode decir que non. E ademais, o meu entender, os aparatos que levan son da bella escola. Nos gustan aparatos, pero clásicos tamén. Clásicos tamén. Un aplauso para Pablo Pazó e Ezequiel Salgueiro, por favor. Moi boas tardes, rapaces. Boas tardes. Hola. Que tal? Moi boas. Boas tardes, mozo. Pablo e Ezequiel, todo un equipo de rallies da zona, arriba, peleando. Gracias pola vosa asistencia, vale? Gracias a vos pola vosa invitación de poder permitirnos estar aquí. Nada, hombre. Por suposto. Bueno, creo que é de sobra conocido esta parexa no mundo do motor. Bueno, pues, sin máis preámbulos, vamos ao que nos interesa, que é saber as cousas da vosa vida. Vamos a empezar por ti, Pablo, se te parece ben. A mí non hai problema ningún. A ver, Pablo, como foron os teus inicios como no mundo do motor, pero como aficionado? Pois, familiarmente, que é na propia familia miña, nadie, non teño precedentes de que houbera xente que lle gustara rallies, que asistira ás carreiras. Único, pois, sí que tiña ali uns veciños que eran como se foran irmáns para min, que eles sí que lle gustaba o tema das carreiras e de vez en cando pois íbamos a mirar algún rally, sobre todo os rallies que quedaban cerca da casa, non? Son da zona de Vigo, de Valladares, e recordo pois de pasar de pequeno, pasaban por ali o enlace do Rías Baixas, non? Habían de ir por tramo de Corradanxelo ou non sei, e pasaban por ali por diante da casa. Entón, xa era un gustazo poder mirarlos pasar solo pola carretera. Pero que de aí, aparte que a mí os coches me encantaron sempre, eu creo que desde que teño uso de razón sempre me gustaban os coches, entón a competición, pois, vai unida a unha cousa con outra. Os rallies, pois, é o favorito meu dentro que é automobilismo, vamos. Como a moitos, non? Que no mundo do motor hai moito, pero contanos un pouco, Pablo, cando decidiche dar o salto de preparar ou alugar un coche e saltar, digo, pois vou facer un rally, anímome, gustame tanto que me lanzo. Pois cando quitei o carné. Xa de antes tamén, porque xa antes de ter carné, con 16 anos, preparamos un coche para andar nas gincanas, que daquela pois ainda había unhas cuantas carreiras por aí para participar, preparamos un 124, e a raíz de aí, pois, foi cando bueno, empecé así aí un pouco nese tema, logo fixen no momento que cobrei os meus primeiros sueldos, tuve unha sorte de empezar a traballar en Citroën, así que forrei un pouco, pois xa comprei un 205 Rally, foi o primeiro coche que corri. Ese foi o teu primeiro coche, o 205 Rally, con naranxa? Sí, a miña primeira carreira fixena con un Seat 127 prestado. Prestado? Sí, porque foi no slalom de Gondomar, que daquela organizaba solo competición. Eu iba a ir con ese coche de gincanas que tiña preparado, que era un Seat 124, e xusto antes de cargar no remolque fun a darlle unha volta e metiño unha farola polo medio do morro. Entón, como se maia, aparte foi arriba no Monte Alba, por non variar, e acabouse maio 24. De apurada, pois, tiña un amigo que tiña un 127 que estaba preparando tamén para tema de gincanas e así, e parei con ele e me prestou o coche. E fomos ao slalom e, por suerte, pois, pude correr. Maravilla. Pablo Pazó, hoxe en día, é un nome que a verdade que sona en toda España, atrevo a decir, non? Porque estás facendo campeonatos de España, campeonatos gallegos, sabemos que corres moitos rallies, pero nos gustaría saber se lembras aproximadamente cantos rallies sur do condado levas corrido, Pablo. Pois eu creo que polas contas que teño, creo que levamos 10 participacións. Desde que os primeiros eran no Salón do Automóvil,
aí participei co 2.5, e despois fun alternando, non? Mentre corri no Campeonato Galego, pois prácticamente os fixen todos, sin ser no ano 2006, que foi cando tuve un accidente co saxo e non tiña coche del listo. E logo hasta o ano 2009 participei todo seguido, non? Do 2009 a 2013, creo que máis ou menos, non participei. No 2013 salín co 100... Non, no 2013 salín co Forest Car amarillo. No 2012 salín con 106 Kicar que teño, blanco. E despois fixe unha participación co Forest Car MK1, e a última que fixen foi co Suzuki antigo, tamén participei no ano 2009, e a última pois foi co Sundan Lotus, que non podemos acabar, se rompeu o motor, foi no ano 2018. Perdón, un inciso. Aí é onde se demostra cando unha persona ten a paixón do rally. Porque 10 rallies se nos explicou cada rally con cada coche correu. Eu non me acordo con que coche andiron antes. A furgoneta que hace 15, cuidado, é todo unha paixón. Vale, hai que decir sempre que Pablo é unha persona que además de ir rápido ten a cabeza moi ben amoblada. Correcto, ¿no? correcto. Bueno, ese miña nai non mo dite moito. Vale, por eso Pablo, tens que ter algunha anécdota despois de tantos surcos, vale? De tantos rally sur do condado, unha anécdota que teñas do rally. E non me vale a do mulo de Lourido. Pois eu creo que será a anécdota que esa era que traía preparada, vamos. No, a ver, Podela contar. ese rally foi un mundial, foi un rally co 1.5 que íbamos, pero... Fuertísimos, iba de fuertísimos. Moi fuertes, o sea, aí sí que íbamos, pero por enriba de... Sin embargo, no coche íbamos tranquilos, tanto eu como o copiloto, pero sí que logo analizas o rally, analizas situacións, e sí que íbamos un pouco por fora de lo que podíamos realmente... Bueno, íbamos hasta que chocamos, non? E a anécdota, pois, o muro ali no tramo de Salvaterra, que o cal foi o primer rally que abandonaba. Hasta aí acabara todos os rallies, curiosamente. Iso sempre que chegaba o coche a casa con puente torcido, as defensas rotas ou así, pero sempre acabara todos os rallies, o sea, todos os rallies que participara, rallies se subían. E aí, pois, xa foi imposible, porque o golpazo que lle demos ali ao muro, aparte de que logo rompín a perna, non? Por suerte foi unha fisura limpia e estuve de baixa durante un tempo, pero foi, eu creo que esa anécdota é unha mala anécdota, non? Sí. Pero, bueno, ahora se recorda e bueno, Reímos. vamos a ver. Eu acordo este ano no rally que che pasaban os tempos e decían, hostia, como va Pazo, hostia, como va Pazo. E mirabas esos tempos da mañá e decías, joder, por 205, tío, está llenando placa a coches máis potentes que... Lembro eu estar no cruce anterior e a xente, aí o ven, que? O 205 rojo, que non sabía que era Pablo Pazó. Como vai ese tipo? Acordome perfectamente que estaba de espectador e efectivamente pasou que... Bueno, en fin, que vamos a contar? Hai unha pregunta que nos gusta facervos, Pablo, non en comparación, non? Senón dar a vosa opinión de que vos parece o noso rally, o Rally Surco Condado. Que opinas do Rally Surco? A ver, eu que podo opinar desde o punto de vista desde fora, non? Se nota que sois un grupo de xente que vos gusta o que facedes. Eu sempre, desde o primer momento, creo que é unha das virtudes que tedes, non? Que se nota que a xente que estades aquí traballando polo rally, que se nota que o facedes por pasión, non? E por gusto. E de aí, pois, logo salen os resultados de que son un rally moi bonito, un rally bonito de correr. Normalmente, a nivel organizativo para os pilotos, pois tamén, o sea, para os participantes, quero dicir, tamén un rally que non se exige moito, non tedes, o sea, non hai complicacións, non? No sentido de que, bueno, hai veces que os bus e cousas así, tamén outras provas que se fan, pois son máis complicados, en este caso, pois están ben feitos, se nota que un rally moi ben organizado. Eu creo que sobre todo é polo motivo ese de que, como sodes xente que vos gusta o que facedes, pois que poñedes o mellor de vos para o propio rally, vamos. Mira, los coches cos que levas corrido, porque xa nos dixeche uns cuantos, se tens que elegir o preferido, este é o meu coche. Cale. A ver, eu de todos teño moi bo recordo, non? Porque son coches que eu podría dicir todos, porque non quizás o Forest Car blanco que máis me complicou a vida a hora de poñelo ben a funcionar. O resto foron coches que normalmente os abandonos que se producían era máis ben pola miña culpa, non por culpa do coche, ou lle daba un golpe ou me salía, entón
tes un coche que acabas carreiras e che dá alegrías, pois gardas os recordos dele, non? O 105 pois foi unha maravilla, no tempo que corrín con el, coche económico de correr, tamén corríamos con rodas de calle, entón o coche non eran os gasos que había. Pero bueno, quizás un dos favoritos, o Ford Escort amarillo, porque foi un ano increíble con el, non me deu un problema en 7 ou 8 carreras que corrín con el. E o Citroën Saxo é outra maravilla tamén, foi un coche que se portou os rallies, os anos que corrín con el, sempre sin fallar nunca me deixou tirar un tramo, unha pasada. Despois, o Sunbeam que teño ahora mismo, pois o montei desde cero, pois sempre lle tes un cariño especial, e os Suzukis, pois tamén son outra, ahora de nivel de correr, son outra maravilla tamén no sentido de que son coches tamén económicos, se permiten acabar rallies sin complicacións. Entón, ao final non tes unha cousa, non podes decir, oye, pois teño este favorito, non? Por decir algún, pois, xa che digo, pode ser o Citroën Saxo. Queres que che diga o meu preferido? Adivino o que non O 850. Ah. Joder, pois ese moito traballo nos deu, aparte das carreiras que fixemos con el, ese montou nun amigo, montou no Genucho, que tamén corre con Ford Escort azul, montou no el, empezou a facer el, despois foi cando romper a perna, lle propuxen, oye, pois a seguinte carreira que faga despois de unha vez que me recupere, quero facela con 850. Foi a maneira de poñernos a traballar nel, hasta que terminamos. E agora, pois sí que, agora é da miña propiedade. O coche era del, quiso vendelo e comprei eu, agora teño guardado. Pois falando de coches, Pablo, que vexo que tes moi boas opinións, vamos soñar un pouco. Vamos meternos na... Porque de ilusións dicen que non se vive, pero eu penso que sí. Pablo, se ahora mesmo che dou un cheque en blanco, que coche te comprarías para correr? Un cheque que lle poñas ti a cantidad que queiras. Aí teño sentimentos un pouco encontrados, non? Eu me compraría un Delta S4 sin dudarlo, un Delta S4. Iso, así como ven, o cheque era en blanco. a terra se move cando chega o coche, iso é unha maravilla, non? Pero, sendo igual un pouco máis realistas, pois igual un Kikar, un Maxi Clio, un 306 Maxi, ou un Maxi Megane, ou algo así, ese nivel, vamos. Eu creo que sería o coche ideal para correr. Como se presenta esta temporada? Pois mira, outro día fomos a Córdoba, tiñamos ilusión de facer os Rías Baixas, por desgracia está aplazado. Bueno, eu creo que de momento, outro día tomamos un pequeno golpe no rally e tal, pero bueno, eu creo que o planteamento se presenta pues, como outros anos, non? Con ganas, con ilusión, temos un campeonato, temos un programa bastante atractivo dentro do que é a Copa Suzuki, facemos os rallies en Portugal, vamos a ir a Cataluña, que era unha asignatura que tenía pendiente de correr un rally mundial, por suerte este ano vamos a correrlo, entón eu creo que se presenta bastante... Hai dinamita este ano. Sí, está claro que sí, está claro que sí. Contanos un pouquiño ahora falando de la semana pasada, ¿no? Recién chegados, como che foi no Serra Morena hasta donde... Pois mira, salimos con ganas, foi un rally complicado, un rally moi técnico, un rally que tens que ter moi boas notas, facer unhas trazadas moi boas, porque son tramos rápidos e moi difíciles na hora de que tens que simplificar moitas zonas, curvas que se cerran moito ao final. Entón, bueno, era un rally quizás que para a miña maneira de conducir igual non é tan beneficiosa, non? Porque eu igual son de improvisar un pouco máis, pero bueno, estábamos indo bastante ben, nada que te despistabas tamén se che caían, era complicado facer os tempos 100% de cabeza, non? Pero estábamos aí nunha posición bastante boa, hasta que tivemos unha pequena salida no primeiro tramo do sábado, acabamos contra un guardarraíl, nunha curva que se cerraba ao final, estaba moi sucia, Fernando estaba completamente limpia, aí perdemos un pouco de tempo, sobre todo aí de cara ao final do tramo iba moi descentrado, e logo xa foi moi difícil tratar de recuperar, o sea, estuvamos falando de tempos de cabeza, pero xa as diferencias eran moi xustas, moi cortas, e ao final, bueno, acabamos quintos, non foi mal resultado, pero bueno, foi un rally complicado. Bueno, pois ahora vamos co teu socio. Perfecto, a ver se... Gracias. Bueno, Ezequiel, un tipo que outra cosa no, pero valor
Valor botalle en ese aspecto. Todo hai que decirlo, ten que botarlle valor e gustarlle, porque claro, bueno, penso que a Mallán de Verde como vai así, xa ni levanta a vista, dice, tira. Ezequiel, boas tardes. Boas tardes. Moitas gracias por vir, o directo de Surco. Pois moitas gracias a vos por contar con nós para contar o que considerades con nós o que podemos contar interesante, entonces eu encantado de poder estar aquí. Sempre é interesante o que podedes contar, os pilotos, copilotos e calquer membro que está metido nos rallies. Ezequiel, pois nada, querías saber como empezaste ti no mundo do rally, como aficionado. Donde colleche ese pequeno becho? Sí, a mí, bueno, pues me parte sobre todo da miña familia paterna, que é a miña familia paterna de Vincios, e ali, por exemplo, pues, se non era o recalve, era tramo do Rías Baixas, se non había moitos pilotos da zona que corrían, entonces, aparte unha familia bastante grande, porque eran 14 irmáns, entonces, con tanta xente, aquí le tiña que entrar o bicho, e de feito, pues, lle gustaban moitos. Entón, pois, iso sempre tira, non? Pois nas comidas familiares quedas pois fun a tal rally ou pa semana e tal, entón sempre che empeza a picar. E ainda que non tuve relación, porque non o vivín, tuve un tío que foi copiloto, outro primo que estuvo a punto de copilotar, e outro que sí que correu, entonces xa se miraban un pouco as miras de por onde podía ir eu, porque conducindo non conduciu nadie. E despois a miña vida foi un pouco cambiando, porque iso, tras interesando un pouco polo rally, vas a primeira carreira, e coincidiu que cando estaba estudiando, pois había xente que corría, entón eu fixe moita amistad con eles, sobre todo, pois neste caso, con Hugo e Lucas Villar, que correron aquí un ano. Entón, pouco a pouco che vai picando, hasta que tes o carné de conducir, empezas a ir ás carreiras, vai todo crecendo. E cal foi o momento ese que quen te liou, vamos a decirlo, ves comigo de copiloto? O que me liou sei detrás das cámaras. Vaya. Porque iso, como eu estaba, bueno, pues, temas do rally, se me fixera, bueno, pues, cuenta nun foro que había, que era GZ Rally, notaba que tiña moita, pensaba sempre o mismo que un certo grupo de personas, que era, pues, neste caso, Borja, que formaban a Machada Racing. Entón, eu conocimos, empecé a andar con eles, a raíz diso empecé a gravar tamén os tramos, empezamos a facer entrevistas, que de feito, no ano 2012 fixéramos un directo, aquí no Radio Sur do Condado, que fixéramos entrevistas, e Pablo igual nos acorda, pero aquel día tamén o entrevistara a él. Esa falla non anos diso. Sí, lembro. Entonces, claro, como estás dentro do mundillo, cada vez te vas interesando máis. E así, bueno, pues un día me dixo, bueno, e ahora Moncho, animaste a vir? Porque, claro, xa tiñas contacto con moito. Hoy as carreiras sempre tiñas contacto con xente. E así un pouco empezamos a traballar de que era o que iba a encontrarme, e así foi. Empecé o primer rally foi o Moncho do Condado do 2012. De copiloto. De copiloto, foi. Mira, pero o primeiro rally de competición, cal foi? O primeiro foi o Rías do 2015. Desde o 2015. Sí, que debutei no Suzuki con Felipe Fara. Xa fai 6 anos. E que tal? Como foi? Foi unha carreira un pouco sin máis, porque en realidad ningún dos dos tiña experiencia, el solo correr a subida a olla, e andas por riba no último tramo, que era o de As Neves, que tiña variante nova, ao salir na cuarta curva pinchamos, e decidiu parar a cambiar, porque era cortiño, ao final paramos a cambiar, para cambiar a roda tardamos, ao final tuvo que ir a xente, aquilo foi un desastre, perdemos 9 minutos solo aí. Pero bueno, foi unha experiencia, pois, a primeira sempre vai quedar marcada, non pode ser negativa, a verdad que moi contento. Pois, nada, ahora que comentamos os Rías Baixas, un pequeno inciso, un saludo moi grande pos compañeiros, a ver se teñen sorte poden facer o rally, porque a verdad que é unha pena, pero, bueno, os Rías sabemos que levas corrido, pero Surcos, contanos. Surcos levo 4. O primeiro ano que empecé non o corrín porque déramos un golpe en Orense, non tiñamos o coche listo, e intentei buscar con algún outro piloto, pero non surdiu ninguna oportunidade. De feito, me acordo que salía na lista de preinscritos, salía Pardo, e eu con inconsciente de mí falei, e me dixo, non, saltei, ainda que non aparece aí, eu teño copiloto, e así foi. Entón, a miña primeira participación foi no 2016, e despois corri todas seguidas, 17, 18 e 19, e todos con pilotos diferentes. Moi ben. Mira, algunha anécdota que teñas do sur do condado? O Surco, mira, eu, como vos decía antes, tiña moita relación cos hermanos Villar, que eran Hugo e Lucas, eles estiveran preparando un Sierra Corpor, entonces eu era fanático dese modelo de coche. Entón, no 2016, era a miña primeira, no 2016 era a miña segunda temporada, e eu falara con un piloto do País Vasco, que era Ricardo Chave, que comprara o coche de Paco Blanco. Entón, cando dixen un compañero, mira, vou ir a correr os Olvescos, co Sierra e tal, e me dixo, ti tamén tes unhas ganas de empezar a temporada abandonando, tamén te botas un valor, que lle vou facer o que me gusta. Exactamente. Bueno, pues cuestións da vida, nese mismo ano, corrín con este chaval, que era Luis Pérez, non BMW aquí,
foi o meu primeiro, o único abandono, xa non sei, pero foi o primeiro abandono da temporada, foi con él. Él se metía comigo por ir a Asturias por Sierra e abandonei con él. Pois mira, son cousas da vida. Pois sí. Eu fixen varios cursos de copiloto, anoteime por aí e démonos conta de que o copiloto é unha parte do piloto, o sea, unha parte do equipo esencial, pero sobre todo o copiloto administrativamente fai moitos traballos. Gustaríanos desde o teu puesto de copiloto, que pensas do Rally Sur do Condado? En xeral, tramos, organización, transcripción, que nos contas? Do Sur do Condado, que é un rally que sempre queres correr porque é o rally da casa, e aparte todo non, moi pois, bien. para min eso, entre este e os Rías Baixas ou como era antes a velocidade, pois, o sea, aquí sempre queres correr. Entón, o que máis me gusta do Sur do Condado é a seriedade, porque tens as cousas claras desde o principio, sempre tes información, podes preparar unha carreira, porque ou se eso demostramos, ou onde están, podes planificar ben, porque se nota que hai un traballo detrás, en este canto, me imagino que tamén Cádido axuda moito a meter esta caña, Por suposto. porque iso, hai moitos outros rallies que é máis fácil preparar un rally do Nacional se te vas a correr a Córdoba que correr a veces preparar un rally de aquí. Entón, para iso é moi sencillo. E iso, me parece aparte un rally moi exigente, e iso tamén é bo porque hai que estar preparado. Normalmente un rally que fai moito calor, é un rally largo, entonces tamén exige estar realmente preparado. Entonces, pues bueno, eu Vasco de Iasurco, bueno, pues anoto como a da casa e me gusta moito como se traballa, porque aparte me facía de Somoucho, que leva moito traballo, o sea, son Correcto. sempre hai moito, non se nota que, pues fago rally o ano e a correr sempre, non se nota, aparte o conozo, por xa te digo, pola parte de Borja, que teño moito contacto con él, pues bueno, sei o traballo que hai detrás. Sí, a verdade que sí. Es agradece porque xa te digo, porque para de prepararle todo, sempre hai información, sempre... Moi agradecido. Mira, eu teño unha pregunta, unha curiosidade, vale? Non está na lista. A ver, Como decidiche ir de copiloto con Pablo? Dime a verdade. como decidí... Porque a mí díceme, mira, tens que ir de copiloto con Pablo, e digo, a verdad que indo a pensar, non, tomas a mal, eu indo a pensaría, O sea, Despois de correr co Epi, está curtido, Está sabes? curtido. Aí xa non hai... Como decidiche, pois, vou con Pazón? Bueno, en realidad foi unha chamada dele no ano pasado, que, bueno, estaba acordando con Berto, Berto non podía seguir, el contactou comigo, estaba un día no traballo, e, bueno, me dio o teléfono de un rato, ostras, Pablo Pazó, que eu o conocía, sabía quen era, pero nunca tuvera trato con él, que raro que me chame Pablo Chameño. Realmente antes de chamar decía, a ver se quere que corra con él. Era un pouco... A ver, home, espero que non me pida cartas, que non teño moito, entonces a ver se para correr con él. E así foi, tamén non falamos, quedamos pola tarde, xa me dixo polo que era, e foi cando empezamos a traballar, o sea que realmente foi cousa dele. Pois xa que estamos falando del, sabemos que é un tío que é moi rápido, pode levar o coche a cachos que el vai loitar para acabar. Contanos como se leva esa presión de ir con un home que ten que acabar ou acabar, sí ou sí, ainda que sea entre rodas. Como se leva esa presión de ir con Pablo? Bueno, desde o primer momento dixen, ostras, claro, se vou correr con él, se é unha persona que leva moito tempo correndo, se sabe o que quere, eu primeiro dixen, que vou ir dentro, vou ir cagado. Dixen, vou ir que non vou dar cantado, vou pasar o medo, e o primer rally que foi Ferrol, xa desde o Sidán, nos primeiros tramos, non tiña unha conducción que é espectacular, o sea, sei que iba... Ese medo que podes ter, solo pola maneira de conducir xa me quitou eses medos. Iba super tranquilo, entonces, estabas moito máis tranquilo. A verdad que... Ahora mira, entre nós, que non nos escuita, Pablo, que está despistado. Obedecen as notas ou quéntase? Obedece. Obedece. O que está ali marcado é o que fai. Eso, a verdad que é unhas notas moi completas, pero que describe totalmente o que fai. O sea, non é como outro tipo mellor de pilotos que tens que ir a, pues, entra ou vamos que é máis rápida, non tens que ir encima dele. Entón, me facilita moito o traballo porque eu solamente tengo que encargar das notas, cantar, e o resto xa fai a perfección según que lle cante. O sea que a responsabilidade está en mí. Pois falando desa resposta, que se facilita moi o traballo, se fai caso, cando cambia de asiento? Cando Aí só miro moito máis difícil, porque a mí que eu diro ao lado... Falas nunca. No, a ver, se me fío da persona que vou ao lado, non? Pois, normalmente vou tranquilo, pero parece claro que para un rally non hai. Aí eu teño que manejar o volante, senón estou jodido. Bueno, Pablo, Ezequiel, moitas gracias por vir ao directo da Escudería Surco, moita sorte para esta temporada. Sabedes que contades co noso apoio e co apoio de todos os iareros dos rallies, que sodes un equipo ben querido, admirado, e que moitas veces vamos os rallies a vervos e
E de verdad, moita sorte e esperamos no surco. De acordo? Pues moitísimas gracias a vos por contar con nós, non? Para estar neste directo. Bueno, vamos a fazer o posible para ir a participar, a ver se cadran ben as fechas con respecto ao programa que realmente temos. Eu sempre que se pode vir, pois trato de fazer o posible por vir a correr. Como decía antes, é un rally que me encanta e nada, se algún día queredes que repitamos estar por aquí vai a dar outra charla, pois por mí encantado. Presi, anota. Moitas gracias, rapaces. Moitas gracias. Gracias a vos. Pois nada, 30 segundos e voltamos. Bueno, pues seguimos coa segunda parte do directo. Queremos ante todo darle ánimos, forzas e desearlle moita sorte a Escudería Rías Baixas, porque como todos sabemos tuvo que aplazar este ano o rally de maio a septiembre, quero recordar, non, Roberto? En principio sí, va a septiembre, pero bueno, como digo eu, un aplazamiento non é unha neutralización. Bueno, desde aquí temos confianza en que salga adiante, non hai duda. Pues eso, moito ánimo á familia da Escudería Rías Baixas, que para nós é pues, un alma mater que comenzaron con nós, axudándonos e sacando este rally adiante. Bueno, vamos cos seguintes invitados. Temos a dúas personas importantes a hora da organización do Rally Sur do Condado, que teñen moito mérito en que este rally salga adiante ano tras ano e recorrendo dous concellos que levan
toda a vida. O sea, empezaron o rally salón do automóvil, e todos os anos do surco sempre pisamos os concellos. Marta Valcárcel, alcaldesa de Salvaterra de Miño, e Noli Castiñeira, alcaldesa de Salceda de Caselas. Por favor. Moitas gracias, boas tardes. Que tal? Hola Lori, boas tardes. Bueno, darvos as gracias pola vosa asistencia, por facernos un hueco nestes directos que sabemos que sodes dúas mulleres moi ocupadas polo voso traballo. Que va, gracias a vos, porque eu neste caso falo non nome das dúas, pero eu creo que é un placer poder estar aquí e sobre todo pois seguir apoiando o traballo que estades a facer, porque para nós é realmente moi importante, como ben decías, dende o minuto cero que estuvemos aí para, neste caso, para Salvaterra como cuna da escudería e sobre todo por esa gran paixón que realmente se sinte no noso concello. Os números farán por si mesmos, eu agora mesmo de cabeza non me acordo, seguramente teredes vos mellor os datos que a min, pero a gran cantidade non só de aficionados, senón de pilotos e copilotos que participan día a día. Bueno, eu estou encantada, podesme permitir, de que me deras esta fantástica oportunidade, porque é o meu primeiro directo, síntome youtuber, Marta, eu non sei ti, eu síntome youtuber, meu sobrinho que é moi xoven e están enganchados youtubers, sempre me fala dos directos e eu decía, que será iso tan atractivo que engancha tanta xente? Mira, pois o noso primeiro directo, encantadas de estar aquí con vos. Que tal? Bueno, hai que dicir que nas dúas máis ou menos empezaron da mesma maneira, sendo tenientes alcaldes do pueblo. Tiene un alcalde que nos apoyaba no rally, como era Marcos Besada, en Salceda, ao cal lle mandamos unha aperta, un saludo, Marcos. E Marta Valcárcel, pois que podemos falar de Arturo Grandal, que a verdad ten moita responsabilidade, unha puntal importante de que o rally este aquí en Salvaterra de punto central dese aspecto. O cal lle tamén lle mandamos un saludo dese aspecto. Agradecervos as dúas, vale, personal e a nivel da escudería. Cando ano pasado tivemos que suspender o sur do Condado, que fixestes un hueco para coller o teléfono e darnos ánimos. De verdad que moitas gracias ás dúas. Gracias, no, a ver, a verdade é que foi un ano moi complicado para todos, para vos a hora de organizar e ter que tomar a decisión de suspender o rally, como para nós a hora da organización dos diferentes eventos. Está claro que nunca é unha decisión fácil ter que decir este ano non se pode facer, pero ao final hai situacións que están por riba nosa e que non podemos facer absolutamente nada, tampouco resignarnos. Eu creo que temos que seguir traballando, falábamos antes dese tema, se cabe con máis ganas para a próxima edición. Correcto. Marta, canto tempo levas no Concello? De acuerdo? Como empezaxe o tema de apoiar o sur do Condado? Como lle colleche ese cariño especial? Vamos. Pois mira, estuve pensando outro día que como pasa o tempo. Eu entrei no 2007, que non me pipioniña aínda. A verdade é que van pasando os anos, pero encantada no minuto cero de participar con vos. Eu podo decirvos que sempre me encantaron os rallies. Era das que iba ao tramo a disfrutar do rally. Entrei no 2007 e un dos primeiros eventos que tocou realmente foi o rally. Eu acórdome, aparte que na primeira pasada pola mañán fora Arturo con alguén máis con vos participando, e despois pola tarde iba eu. E acórdome que me decía, ten cuidadiño, ten non sei que... bueno, unha experiencia inmellorable. É verdade que vives o rally dende outro punto de vista, non é o mismo estar fora, disfrutar realmente do evento, que ser conscientes, porque eu nese momento realmente fun consciente e se cabe iso me deu máis forza para seguir traballando e apoiando. Sabedes que eu síntome como unha máis de vos, porque mírase o gran traballo e esforzo que hai detrás. Nos vimos, disfrutamos un día, pero é casi un ano de traballo continuo
de un grupo de xente que ama o que fai. Eu creo que é algo que puñan en relevo antes tamén o piloto que falou, e que iso se traslada na calidade do traballo. E aparte, todo o que movedes, porque ese día é unha auténtica locura, pero ao mesmo tempo é moi gratificante ver toda a xente que está ao vosso lado participando e colaborando por ese amor que se ten nesta zona o rally e con o único fin de que todo salga perfecto, e ao final iso trasládase no resultado e sobre todo trasládase na gran calidade que ten este rally. Está claro que eu non podo ser obxectiva, pero non o digo eu creo que todos os que participan no rally e todos os que nos gustan o rally vimos como nos últimos anos realmente o Rally Sur do Condado é un referente. Marta, en Salvaterra, días previos, día do rally, notase o ambientillo, notase que se respira ese, que xa chega, que nos podes contar acerca de días previos, que se sinte? Sí que se nota. A ver, é verdade que nos as últimas semanas, por exemplo, o que é a relación Concello Escudería é máis intensa, porque estamos cos últimos preparativos, que se nos mira que temos que mirar isto, revisar aquilo, pero miras xa moitísimo movimento no que é o Concello. Eu creo que tamén hai que recoñecer, vale, a gran importancia que ten o rally para a nosa contorna e, sobre todo, para Salvaterra. Como ben decíades, Arturo, en ese sentido, eu creo que tivo sempre moi claro, dende o minuto cero que empezases, que o rally tiña que ser o epicentro, o seu epicentro aquí en Salvaterra, e realmente notase ese gran amor que existe por este deporte. Esa semana miras, pois, entre as comprobacións, as fichas, ou non sei que, miras moitísimo movimento. Cos últimos cambios que se fixeron, ou innovacións que se fixeron nos últimos anos co circuito pechado, cas firmas dos pilotos e copilotos, a verdade que fai que se mova moitísima xente e un ambiente realmente moi sano, onde a xente ven a participar, a disfrutar dos coches e a disfrutar de poder falar tamén con esas persoas que para eles son un referente. Bueno, o rally, o día do rally, a semana, é un evento que aporta ao Concello un pouco máis de vida. Hai que dicir, vou comentar un detalle, cando foi o Rally Salón do Automóvil, o primeiro ano, ao final do rally estaba Arturo, me acuerdo, e Andrés. Fixeron a entrega de premios, todo moi ben, e acórdome que dixo Arturo, esto quero para Salvaterra. Mira, Arturo, isto hai que falar, non. O lunes queremos no Concello, traer unhas cousas ben explicadas, números que temos que falar. Entonces, sí que é un evento que gracias a Arturo, gracias a vos, o día do rally, está aquí, e despois nada, vexo que che gustan as carreiras, vexo que che gustan o mundo do motor. Dime unha pregunta, suberías ter un coche de carreras? Non me acordo exactamente cal foi o ano, que eu falaba antes co presidente, co Manolo, creo que foi no 2012, fun no coche cero, que tuvera que sacar licencia. A verdade que de copiloto, como fun nese momento, non. Pensaríamos, seriamente, se vou de piloto, porque sabedes que, bueno, que teño un pequeniño problema, verdad, que o comentario de todos os anos, a ver canto duro sen marearme, porque a min encántame o rally. É verdade que miras... A mí fixetesme picar de novato en o primeiro ano, mandáchesme atrás, porque é donde unha máis se marea. Era o meu primeiro ano, evidentemente, Marta marca territorio, porque a organizadora, eu estaba ilusionadísima de ir por primeira vez con ela e se participar no Surco como alcaldesa, e piquei, dixome, Loli, vai atrás. É verdade. Pero, a ver, son diferentes formas de vivir o rally. Non é o mismo estar no tramo que estar dentro, poder facer esas pasadas polos tramos, pero iso, o problema que teño é que me mareo. Entón, nada, estou pensándome seriamente, facemos aí un tándem, Loli, si vas de copiloto e vou de piloto. Arreglamos. Mira, oye, un equipo máis, Un equipo oficial. vamos, decidido, as alcaldesas.
Temos que buscar o cheque en blanco. E sabedes que non vamos sempre a gañar, Bueno, eso é verdade, hai que decir que sempre faz un esfuerzo todos os anos por salir na caravana o día do rally, que é digno de agradecer, porque é igual cousas aos que me negaría, pero é decir que eres unha persona sempre que hai que facelo, e hai que facelo. Non é esforzo, a verdade é que unha forma de compartir ese día con vos. O mellor, sí que algún día acórdome un pouquiño cando eu creo que chegamos a facer a salida ás 7:30 da mañá. Correcto. Sí. Verdade? Sí, Algún ano acórdome... Que o teño salido a 6 da mañá. O ano pasado, sin el Maio Roxa, 7:30. Eu sei que eu salidas. todos os anos, dende que son concelleira, e antes pues, acompañaba moitas veces o alcalde, pero creo que non me perdín ningún ano dando as salidas. A veces sí, por as mañás, cando toca o despertador, acordaste un pouquiño, pero que non. É un placer. Pero aparte diso, nos que facemos o Rally Moucho, sempre estás aí. Acórdome un ano, creo que foi o último ano, que tiña 3 actos en Saltar. Sí. Estuvo na Cañiza, despois dice, teño que ir non sei onde, teño o pabellón tamén non sei que teño, a que hora chegan aí a iglesia, a 7:30 estou aí. Verdad ou mentira? Suele pasar. Pero, sabes, que outros anos? Sí, pode ser, suele É pasar. increíble a gente que contesta moi bien estas alcaldesas, non? No, a verdad que é unha locura. Eu teño que decir que, bueno, estes últimos anos teño bastante relación con elas, ¿no? Porque, bueno, son un pouquiño encargado de mostrar o que dice Marta, ¿no? O rally por dentro. Como ben decides, o venres, acabamos a altas horas da mañá, ambas as dúas, ou polo menos Marta, son as 3 da mañá, e, bueno, vou me deitar, que mañá as 7 da mañá estamos todos ali outra vez. O sea, vive o rally igual que non. Sí. Falando así de vivir o rally, Marta, perdoa, como vas un poquinho, vamos na caravana, ¿no? Mostrando por onde se desenrola o treito do teu concello, gustaríanos que nos contase sobre o treito de Salvaterra. Gustache o treito que estamos facendo ou gustache o treito de Salceda, por exemplo? Cal de vez che gusta máis? Ti que opinas acerca de iso? Eu creo que cada tramo ten o seu encanto. Correcto. Eu acórdome cando fixemos, creo que fai 3 anos, o de Salceda, que se non sei se te acordas o que te dixen, estades locos. Locos, literalmente locos. Correcto. Pero é verdade que cada tramo pois, ten a súa paisaxe, ten pois, a súa dificultade, ten a súa fermosura. Escoller un ou outro é moi complicado. Está claro que disfrutas moitísimo máis pois, a túa zona porque coñeces as carreteras, miras pois, a xente, sobre todo ver participar os veciños, porque non é decir, é verdade que sería Salvaterra acolle a moitísimos visitantes que veñen de todos os puntos para disfrutar do rally, pero ver tamén como os propios veciños da zona por onde pasa por diante da casa o coche se implican, están ali fora animando, que están colaborando tamén, pois realmente son moi bonito. Entón vives o teu tramo de diferente maneira, pero creo que eu acórdome o primeiro que fixemos en Arbo, que foi cando fun de copiloto. A máis no treito de Arbo. Sí, que había un cambio de rasante impresionante, que aí non se me vai. O ano de Kenny. O ano de Kenny. O ano de Kenny. Acá lle mandamos un saludo, Kenny. Un abrazo fuerte. Cuídate. Bueno, eu digo a verdad, eu quero a todos os tramos porque cada un son moi distintos, teñen o seu aquel, encántame de Salvaterra porque é o meu pueblo, encántame sobre todo de Salceda, digo a verdad, sobre todo ese novo que fixemos, onde pasamos pola comunidade de Montes, salimos da Picoña, porque me parece espectacular. E incluso ás veces nós non valoramos o bonito que son os tramos, porque coñecémonos e pasamos por ali moitas veces nese aspecto, pero sí que son, sobre todo este novo de Salceda, eu estou enamorado dele, vale? En Arbo hai un que non mo deixan facer, que o de virar de Caminas, que se opinas que de Salceda estamos tolos, aquel é espectacular. Loli, gracias por vir. Gracias a vos. Vamos, mira, canto tempo leva no concello, contame. Un chisquiño menos que Marta. Cheguei ao concello no 2011. Si é certo que xa formaba parte do equipo de Marcos Besada, moi ben, hai que ser agradecidos, e eu creo que en Arturo e en Marcos tuvestes uns bons soportes.
chegou esta parte feminina ca que vades a ter o mesmo apoio, pero eu sei que os dous vivían de maneira intensa, de forma pasional, o mundo do motor e o reflexo é que 20 anos, non? Sí, 20 anos. 20 anos de escudería, 17 rallies. 20 anos de escuderías é porque contastes co apoio da xente. Seguiredes contando con oso. 8 anos como concelleira que percorrí moitísimas áreas. Non tiven a sorte de levar deportes, pero sí outras que creo igual de importantes como comercio e como turismo, porque para mí sodes moitísimo máis que deporte. Pois é moi de agradecer porque o que temos clarísimo é que sin o vosso apoio sería imposible. Sin o apoio dos concellos non habría maneira de levar a prova destas adiante. Loli, eu sei non, pero me gustaría que lle contaras aquí aos espectadores que faz o día do rally. Que fago o día do rally? Pois cambiou. Vouche contar o que facía como veciña e vouche contar o que fago agora como alcaldesa, a pesar de que non tivemos a sorte de repetir o ano pasado e solo vivín con vos intensamente dende dentro un surco. Agardo que teñamos un segundo surco. Un surco no asiento de atrás. Un surco no asiento de atrás. Como veciña, que ademais levo moi dentro o mundo do rally, son de Soutelo, falabades dos vosos curmás ou rías, sabedes que tiña un dos treitos máis apaixonantes pola miña parroquia, pasando de Budiño polo alto da Chá, aquela curva famosa esquerda volvendo a coller para Budiño, ou a curva de Pantel, bueno, treitos xa históricos donde o público se congregaba por todos os sitios, levantarte, saber a que horas saíamos tramos, roupa cómoda, tenis e tirar, buscar os sitios máis vistosos, que eran moitísimos. Como fago agora? Como vivín o último surco? Non madruguei tanto como Marta. Esa é a verdade. Se repetides, prometo madrugar, comprométome a madrugar e acompañarvos, porque para mí foi unha sorpresa, chegar aquí, a este edificio, ademais, ver a que tiña desliada, a cantidade de xente que vos apoia, que vos sigue, porque aquí adiante estamos 4, pero aí detrás tamén hai moitísima xente, non? Un equipo de xente que vos apoia de maneira altruista, que conseguides que permanezca unida a este proxecto. A verdade, para min foi un descubrimento. Coñecí o mundo do rally dende fora, dende ese cheiro a roda e a gasolina que me viu crecer con rías, e tiven a oportunidade, gracias a vos, de ser alcaldesa de velo dende dentro, e agardo que nos sigades amosando, porque creo que isto engancha dunha maneira brutal. Ese é o que me gusta. Mira, que crees que aporta o rally o teu pueblo, a Salceda? Decíamolo antes, que para mí sodes moitísimo máis que deporte, ademais de que en Salceda sabedes que hai unha grande afición, xa non só de pilotos e de unha pilota. Importante. Marta e eu tamén vimos a feminizar este mundo que, por sorte, cada vez é máis feminino, non? Eu creo que sí, polo menos vexo máis mulleres nas probas, nos controis. Parece que se anima a Sí, Como que ten o mundo dos rallies que non ten que ver que sexa hombre ou muller, o que ten que ver é que corras e que teñas máis o volante, non ten nada que ver, é un deporte que é asexual. Sí, pero efectivamente sí que se ve unha progresión e máis presencia da muller, ou polo menos eu así o observo, dende o meu punto de vista. Decíamos antes que creo que aporta moitísimo, dende logo a satisfacción de que unha proba como a vosa pase polo noso concello, porque a asociación así o demanda, pero tamén é moi importante para o turismo e para a economía. Comercio, hostelería. Creo que despois do fútbol sodes o deporte que máis xente move. Polo tanto, generades un movimento económico. E iso se nota no meu pobo e Marta notará no seu. E se falamos de se os comercios ou a hostelería quere que pasen probas de rally de motor polo noso concello, digo vos que sí, aportades moitísimo máis que non só darlle cumprimento a esa necesidade de afición, sino tamén de dinamismo social que creo que se consigue. Bueno, eu teño que decir que a verdad que tanto en Salvaterra como en Salceda a afición é impresionante. Son dous concellos que teñen unha presión, teñen unha afición maravillosa. Igual que lle preguntei antes a Marta, en Salceda tamén se respira día especial, día de rally, se respira ambiente de carreiras. Sí, eu creo que ademais varios dos pilotos de Salceda participan no surco
e queiras que non, iso xa se respira semanas antes, non? Primeiro, xa con moita antelación, cal vai ser o treito, cal vai ser o tramo. Creo que non podemos decir nada do treito deste ano porque será... Sí, bueno, podemos decir que vai ser en Salceda, en Salvaterra. Será sorpresa. Sí, Será sorpresa, pero aseguro que vai ser apaixoante igual que outros anos, e por suposto que se respira. Decía xo antes, Salceda dende sempre cheirou a roda, a gasolina e a motor, por lo tanto, claro que se detecta que chega o surco. E tú, subirías ter un coche de rally? Marchou Pablo. Facémolo bien, non te preocupes. Eu montaríame. Sí? De copiloto? Con Pablo non sei. Pablo vai moi fuerte, Logo de escoitar a entrevista, con Pablo non sei, pero sí que me montaría. Claro, eu estou aberta a novas experiencias e ninguna hai máis arriscada que meterse en política, polo tanto, me montaría un coche de rally. Que ben. E nada, que nos contase un pouquiño do treito do ano pasado, ¿no? Vamos a decir, do ano pasado de Salceda. Gustache o treito? Gustache máis o de Salvaterra? Cambiarías algo? Creo que todos son complementarios, Sí, correcto. Sí, todos fan fermosísimo o rally, porque o noso territorio, o condado Paradanta, ten moito que amosar, e vos tamén facedes iso, unha lagura turística moi importante. Pasastes por unha adega e era que as imaxes eran moi fermosas, sumamente fermosas. Podes tamén en valor o noso territorio. Que vos vou decir eu do treito de Salceda, o monte de San Cibrán, as vistas, bueno, a mí me parece moi bonito. Non vou decir se me gusta máis o de Salvaterra ou o de Salceda, creo que todos se complementan e facedes un rally estupendo. A verdad que é a primeira vez que nos dicen que facemos unha labor turística, Sí, estou impresionado, pero bueno, Pero que verdade, ao final toda a xente que se achega ao condado Paradanta, que se achega aos nosos concellos, que mellor por outras circunstancias non viría, só neses días, ao final, a repercusión que teñen os nosos povos en todos os medios de comunicación, en redes sociais, que hoxe tamén é moi importante esa labor, tamén nos axuda a difundir o noso patrimonio e a nosa riqueza histórica e cultural, e para nós tamén é moi importante. Eu creo que podemos, como decía Lori, temos que pôr todo en común. É verdade que rally é deporte, é afición, pero tamén é turismo e tamén é economía, porque toda esa xente que durante o que falábamos, esa semana que se empeza a vivir, que a xente ven a mirar a ver por onde pode ser o tramo ou non, que ven a zona, pois a ver onde me podo comer ou non comer, e de paso tomo un café, ao final estamos movendo a economía, e para nós é moi importante. Pues nada, son dúas, a verdad que as palabras que escoitamos de vos nos enorgullecen, vindo de grandes persoas, ¿no? tanto personalmente como profesionalmente, nos anima a continuar. Vamos a dar unas pequeñas pegatinas. Perdona, Sí, por supuesto. porque entrou unha pregunta teño que facerla. Como alcaldesas, mira, fai 15 anos un grupo de personas empezamos a mirar a viabilidade dun circuito nesta zona, de acordo? Para o chego ano 2004-2005. Atopouse con no, de acordo? Bueno, pues un proxecto que quedou nun caixón, así de claro. Sei que é unha mala pregunta, teño claro, e non estaba no listado. Como vedes a idea de que nun futuro poda haber un circuito de velocidade na zona? Sabes que se fala, ou que se falou xa fai uns meses, dun tema que xa viña un pouco de atrás, da posibilidade de facer un circuito na Plisán un pouco vinculado tamén ao desarrollo do CEMAT. Por parte, en este caso, de Zona Franca, que tiña un interés, creo que importante, aparte vinculado a todo, nós somos unha zona con un importante peso da automoción, e un pouco focalizado nese punto, e que complementaría tamén, pois está claro que tendría que vir a complementar pois a demanda existente.
Polo que sei, estáse traballando nese sentido, intentando buscar fondos europeos para poder conseguir leválo adiante. Loli, tú que opinas? Pois eu teño unha opinión bastante clara. Coñezo que vos desplazades a outras zonas para realizar probas neses circuitos. Creo que sería unha oportunidade empresarial moi importante, que vos daría un espazo donde practicar sin riscos o deporte que amades, e para nós, para os concellos, sería unha solución a moitos dos problemas que temos de seguridade. Eu vou a contar. A mí non me molesta ningún tipo de pregunta, encantada de que saques este tema. En Salceda tiñamos un problema de seguridade porque a xuventude se reunía cos seus coches a unha determinada hora nun determinado lugar. De verdade, dende a miña posición, eu creo que non facían dano a ninguén. Eu teño que decirlo, mellor non é políticamente o máis correcto, pero eles buscaban o seu espacio para reunirse, para xuntarse, para estar cos seus coches. Pero é certo, non podía obviar como máxima responsable do meu concello que podía supor un problema de seguridade. Polo tanto, acabelles, pois pechando ese espacio pois para que non se convertise realmente en un problema de seguridade. Pero eu falei con eles e eu sei que teñen necesidade deses espacios. Polo tanto, unha ventaxa deportiva, unha ventaxa de seguridade e eu creo que incluso unha oportunidade empresarial, porque hai circuitos privados nos que se desenrola. Todo lle vexo positivo. A Plisán sería un sitio idóneo e o Gallá, entre todas as administracións, todas as locais de maior ente e incluso a iniciativa privada, consigamos algún día ter un circuito onde poidades fazer o que máis vos gusta. Moitas gracias. Bueno, como vedes, temos un mural aquí detrás, vale? Aquí o que vamos a facer é ir colocando pegatinas, concellos, patrocinadores, e hoxe para nós será moi importante que o estrenarades vos. Dos concellos que, como dixen, sempre estiveron dentro do principio, sempre que se vos chama, se non nos podedes coller, sempre nos devolvedes as chamadas nese aspecto e sempre estades para votarnos unha mano. Moitas gracias de todo o corazón, Marta, Loli, e nada, gustaríanos que foces as primeiras en colocar as pegatinas. Un auténtico placer. Eu non teño máis que engadir, porque aquí o amigo Iván, a verdade que o dice perfectamente. Onde pomos? Usted decide sitio, confirmamos que este Pois dos eu se concellos podo, vamos con eles este eu se ano. podo lexir. Marta dereita e eu esquerda, non é casualidade, pero levámonos estupendamente. Iso é importante. Verdad que si, unha cousa non está reñida ca outra. Eu son perfeccionista e quero deixalo dereitiño, a ver se son capaz. Unha riña para que se me plancha. Perfecto. Pues moitas gracias, rapazas. Moitas gracias por acompañarnos. Moitas gracias aos que nos estades seguindo Gracias. a través de a nosa canle de YouTube. E o próximo sábado, máis, non creo que mellor, pero polo menos igual de tranquilo. O próximo sábado vamos ter un piloto tamén rápido nese aspecto, ainda non nos vamos descifrar, pero nese tema sí que vai ser tamén digno de ver, ese piloto, e contaremos pois, con dúas persoas máis metidas no mundo pois, do rally. Neste caso, vemos o que é o punto de vista do nivel dos concellos, que realmente son tamén que nos votan, que nos botan a mão, que nos dan os permisos e a confianza. Marta, Loli, moitas gracias. Gracias a vos. Un placer, gracias a vos, a todos por seguir vernos. E o sábado que ven, ás 8, verdad, Roberto? A 8 en punto, aquí estaremos con novidades, sorpresas, entrevistas. Si algo os interesa,